Bueno, imos a empezar. Disculpade o retraso, pero se parece que se foi complicando a mañá un pouco, pero bueno, xa estamos aquí. Temos para presentar a xornada a directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, Judith Fernández Novoa, a nosa subdirectora xeral, Inmaculada Fernández Teijeiro, e a nosa xefa de servicio, Elena Castro Villalón. Acompáñanos na mesa, Bea Lema, que sabedes que vai abrir esta xornada coa súa ponencia. E damos a paso a Judith. Bueno, bo día a todos e todas, grazas por asistir a esta xornada de hoxe sobre Biblioteca Creativa. Realmente, o programa de Biblioteca Creativa, que sabedes que desenvolvemos a Consellería xa fai uns anos, realmente é o mellor exemplo do que as bibliotecas escolares son a día de hoxe e da transformación que levan experimentado ese espacio, non, que temos en todos os centros educativos dende sempre, pero que realmente nada ten que ver co uso tradicional, non, que se facía na biblioteca escolar. Cada vez máis, as bibliotecas escolares son eses espacios mistos, tipo pues, espacio maker, tipo laboratorio de ideas, que cos equipamentos cos que se dotan, ou sea, as bibliotecas escolares, pues, fan que sexan realmente espacios creativos, non, en toda a súa extensión. Son espazos onde o alumnado pues, pode, aparte de leer, pues, pode pensar, pode deseñar, pode xogar, pode relacionarse, pode construir. E así o vemos cando visitamos os centros educativos e nos ensinan todos os responsables e coordinadores das bibliotecas escolares o uso que fan os alumnos durante tempos de lecer, non? Durante, por exemplo, os recreos das bibliotecas escolares. Realmente, o programa de Biblioteca Creativa fai que a biblioteca escolar avance nese deseño como laboratorio creativo de aprendizaxes, que fai pois que ali cobren presencia pois os multialfabetismos, a creatividade, a expresión, a comunicación e a colaboración entre os alumnos, perdón. Hoxe temos aquí, estamos aquí reunidos porque é a sétima actividade formativa relacionada coa biblioteca creativa. Iniciou a súa andadura no curso 15-16, xa levamos uns anitos. Se recordades, os que levades aquí dende o principio, se denominaba Escornabots na biblioteca escolar. Realmente foi todo, na miña opinión, supoño que compartiredes comigo, foi todo pues, unha revolución, non? Transformar a biblioteca en algo diferente, non? E dotalo pues, duns equipamentos que naquel momento sí que eran novidosos para todos nós, non? Todos os que estamos no ensino. Eso, bueno, pues, foi o xerme, non, que fixo pois que esta biblioteca, este modelo de biblioteca fora creando e se definira e chegáramos hoxe pois o que son as nosas bibliotecas escolares. Esta trayectoria pois conta co firme apoio da Consellería de Educación. Sabedes que a Consellería aposta de xeito decidido polo programa de bibliotecas escolares, temos ese plan LIA 21-25, que é continuación do LIA 16-20, son xa moitos anos de fortes investimentos, porque é así, o sea, realmente hai que ter recursos, non só de persoal, non só ilusión, sino que tamén pues, hai que poñer recursos enriba da mesa para que as bibliotecas escolares pues, se vayan transformando no que son hoxe. E, bueno, por facer un breve repaso a todos os que estades aquí, neste curso escolar 23-24 temos 842 centros no programa de mellora de bibliotecas escolares, temos 169 centros públicos en biblioteca creativa, que sodes vos os representantes que estades hoxe aquí, temos 200 centros en radio na biblioteca, 120 centros no programa de lectura e familias, e 221 centros en bibliotecas escolares solidarias e 480 centros en clubes de lectura, o cal, pues, o sea, estas cifras realmente son pues, a demostración, ¿no?, do éxito do equipo de bibliotecas escolares que hoxe aquí nos acompaña. Na xornada de hoxe ides a ter unha conferencia inicial a cargo de Beatriz Lema. A verdad é que bueno, pues é un placer ter hoxe aquí a Beatriz, que precisamente acaba de ser recoñecida no Festival Internacional de Banda Deseñada de Agulén, co Premio do Público. Moitos parabéns en nome da Consellería de Educación. Tamén nos vai acompañar Jorge Campos, que é o autor do cartel deste ano de Bibliotecas Escolares, e ides a ter tamén outros profesionais das artes e da creatividade, pois como Pablo Otero, Marc Ricci, Lucas Ramada, María Lobo e Carlos Gallego. Agradezo a todos eles
a súa disposición a colaborar con nós e a participar nesta xornada. Tamén quixera agradecer especialmente a colaboración dos docentes que van a poñer en común con vos pois, as súas experiencias nos centros educativos. Creemos que ese exemplo de boas prácticas, ese compartir as experiencias dos centros, creo que é do que máis vos aporta a todos os que vides a estas xornadas, pois, co ánimo de incorporar novas ideas aos vosos centros e ás vosas bibliotecas escolares. Xa para rematar, bueno, pois, quero agradecer a implicación de todo o equipo de asesoría de bibliotecas, bueno, comenzando pola súa directora, xefa de servizo, pero moi especialmente pois, a todos os asesores das bibliotecas, que tanto dende a Consellería, dende Servicios Centrais, como dende cada unha das provincias, pois levades adiante este proxecto, que é un proxecto moi bonito, pero que precisa pois, moita dedicación e, moito mimo. Non? E xa para rematar, bueno, simplemente quería ter un recordo especial para unha persoa que formou parte desta familia que desgraciadamente pues, falleceu este fin de semana, que é Cristina Paris, unha compañera dun centro galego que bueno, que era unha persoa pues, moi implicada nas bibliotecas escolares e que seguramente eu era disfrutado moitísimo de poder estar hoxe aquí. Quixéramos transmitir dende a asesoría de bibliotecas pues, todo o afecto á súa familia, compañeros que creo que están hoxe algún presente aquí. E nada máis. Ides a ter hoxe unha xornada interesante, unha xornada moi productiva. Espero que voltedes aos vosos centros con moita ilusión e nada máis, que desfrutedes a xornada. Moitas grazas por vir e bo día a todos.